do seu calendario e da súa axenda, pois non pude asistir, e agradecendo como sempre a presencia do señor alcalde, o cual, bueno, pois tamén nos bota unha man sempre que necesitamos, e como non, agradecerlle ao Consello de Administración, que a súa cabeza, o seu presidente a cabeza, a súa presenza despois de tantos anos, e sobre todo, pois non, pois para felicitarlo personalmente e en nome de toda a Federación de Peñas, do cual estamos moi agradecidos, e por suposto o Consello de Administración, porque son seu apoio, non? E simplemente, bueno, pois nada, pensar que para o próximo... Para a próxima temporada estamos en Europa e sobre todo, bueno, pois co corpo técnico, por lo menos un ano máis o temos aí, e do cual tamén agradecer, non? Pois, tamén disculpamos a presencia de Eduardo Berizo por unha serie de circunstancias que en principio, bueno, contaba con mí, pero ao final, bueno, pois tamén mandou a súa representación como Nando Marcucio, e bueno, pensamos que para ano que estamos en Europa vamos a disfrutalo, mañán celebremos unha gran festa no cual o Real Club de Celta nos invita a todos para asistir e da cual, bueno, seremos conscientes de que hai que apoiala e celebrala. Sin máis, moitas gracias a todos e, como sempre, o de sempre, a la Celta.